comenzamos a rolda de prensa tras o Consello da Xunta que, como é sendo habitual, facémolo coa situación da pandemia a data de hoxe. Son 3.231 persoas as que neste momento atópase contaxiadas co virus da COVID-19, 9 atópase en UCI, 3 menos que fai 24 horas, e 49 atópanse ingresados nos hospitais, neste caso 3 máis que nas últimas 24 horas. 3.173 é o conxunto de pacientes ou de persoas infectadas que se atopan nos seus domicilios. Houbo que lamentar unha nova víctima mortal na cidade da Coruña, no Hospital da Coruña, e xa son 2.439 persoas as que perdimos para sempre. 126.239 galegos superaron a enfermedade. A nivel comparativo, Galicia sigue entre a segunda e terceira comunidade autónoma con menor incidencia no conxunto de España, concretamente a 7 días. Estamos en 68,9, España está en 169, e a 14 días atopámonos cun índice de 109,5 e a media supera os 252 días. Somos a comunidade autónoma con menor ocupación de cama UCI, 1,07, fronte a 6,55, 6 veces máis na media de España, e tamén somos das máis baixas en presión hospitalaria, estamos en 0,78 camas ocupadas por patoloxía COVID, fronte a 2,35 a media de España. Galicia é a comunidade autónoma con menor taxa de positividade, estamos no 4,3, menos da metade que a media de España, que está no 9,75. A situación comparativamente con España é unha situación moito mellor, mas a evolución está sendo claramente negativa. No que levamos do mes de xullo, nos 7 primeiros días, os casos activos teñen subido un 62%, pasando de 1.994 o 1 de xullo a 3.231 6 días despois. Os novos casos se incrementaron en todos os grupos de idade, pero dunha forma moi especial no grupo entre 15 e 39 anos. Fai un mes, os casos deste grupo de idade, 15 e 39 anos, estaban no 40%, e neste momento están no 63,5%. É dicir, 2 de cada 3 infectados pola COVID en Galicia teñen entre 15 e 39 anos. Este incremento, sin dúbida, ten que ver coa apertura das restriccións e coa evolución da vacinación, xa que o grupo inmunizado pois é o grupo de máis de 50 anos, e tamén cunha dose o grupo de 40 anos, incluso moitos xa de 35 anos. Se ben é certo que falamos en xeral de persoas menos vulnerables, eso non significa que sexan persoas fora de risco. O paciente que morreu onte tiña 38 anos. Aínda que a presión hospitalaria se atopa estable, temos o mesmo número de pacientes en UCI que hai unha semana, só 3 pacientes menos hospitalizados, portanto estamos con UCI o mellor ratio de España, non incrementamos na última semana, con hospitalización o segundo mellor ratio de España e baixamos 3 hospitalizados. O certo é verdad é que cada vez máis os hospitais están ocupados por xente máis nova. Hai apenas un mes, só o 20% dos novos ingresos correspondía a menores de 39 anos. Agora xa están no doble, o 40% dos ingresos son persoas de menos de 39 anos. Quere dicirse, utilizando as dúas variables, si 2 de cada 3 infectados novos teñen menos de 39 anos, e xa o 40% das camas hospitalarias están ocupadas por pacientes de menos de 39 anos, acredítase que tamén a xente moza ingresa e que tamén a xente moza está en risco de supervivencia. Menos que a xente maior, sin dúbida, porque si a población vulnerable, é dicir, o incremento de casos estuviéramos nun momento normal sin vacinación, estaríamos clarísimamente nunha onda preocupante. Considerando que a maioría da población galega xa por fin a maioría está con 2 doses, maioría por pouco,
En máis do 70% está cunha dose. É certo que a presión hospitalaria se está estabilizando, pero tamén é certo que o número de persoas que se están contaxiando son máis de 300 diarias. Por tanto, o Comité Clínico que se reuniu o pasado martes, como saben, adoptou 3 decisións básicas. En primeiro lugar, solicitar ás autoridades locais competentes o peche dos espazos abertos como parques, praias, prazas para evitar aglomeracións a partir de medianoite para disminuir os consumos alcohólicos. En segundo lugar, facilitar a realización dunha proba PCR a calquera persoa que queira facer ocio nocturno, polo tanto, entrar nun pub, nunha discoteca, en calquer tipo de establecemento nocturno, ou ben acreditar a doble vacinación, é dicir, o certificado COVID expedido polo Servicio Galego de Saúde. E incrementar os cribados nos máis mozos, co fin de protexelos a súa saúde, protexer a saúde dos demais para que non contaxen, en definitiva, pedirlle aos mozos que acudan aos cribados PCR, gratuitos, por suposto, que activan todos os hospitais de Galicia. Fago un chamamento aos mozos para participar nos cribados. É fundamental para eles, para as súas familias, para a sociedade no seu conxunto, para a actividade económica, para a hostelería, para o ocio nocturno, para o turismo, para a imaxe de Galicia. Fago un chamamento especial de compromiso, anticipando as disculpas por non poder vacinalos por falta de vacinas suficientes e pedíndolle o último esforzo para que non teñan que cuarentenarse e destrozar o seu período de descanso. O peor que lle pode pasar a un mozo é contaxiarse. Si ese contagio pode en risco a súa saúde e, aínda que sexa sintomático, e impide o ocio. Por tanto, non caigamos na trampa de pensar que o ocio é o obxectivo número 1, porque se unha persoa se contaxia está renunciando ao ocio durante varias semanas. O intelixente é o ocio con medidas de seguridade. O non intelixente é quedarse na casa, cuarentenado, e ás veces incluso ter que ingresar nun hospital. Máis información sanitaria. O Goberno comparece perante o recurso dunha formación política que cuestiona a constitucionalidade da modificación da Lei de Saúde. Entendemos, como dixemos sempre, que o Parlamento galego aproba unha lei plenamente constitucional, a Lei de Modificación da Saúde para xestionar a pandemia, e estamos convencidos de que ningún dos seus artigos vulnera as competencias estatais. A asesoría xurídica procederá, por tanto, a comparecer e presentar alegacións de oposición ao recurso de inconstitucionalidade promovido por 50 deputados do Grupo Parlamentario de Vox. Galicia vai seguir defendendo a legalidade na súa lei fronte aos recursos presentados polo Goberno Central e o Grupo Parlamentario de Vox que coinciden na súa oposición á normativa galega. O Goberno galego entende que é precedente necesaria unha lei para xestionar a pandemia ante a ausencia de legislación da Administración Central do Estado e respetando as competencias da Administración Central e, por suposto, as competencias constitucionais, o Parlamento legislou, igual que o Parlamento Balear ou o Parlamento Vasco ou outros parlamentos en España, legislamos para dar un mínimo de cobertura ás actuacións do Comité Clínico e tamén para preservar os dereitos da ciudadanía ante enfermedades infectocontaxiosas. A regulación galega, por tanto, entendemos non vulnera a Constitución e imos defender a nosa autonomía, que a autonomía de Galicia é constitucional. Por tanto, imos defender a Constitución fronte a un recurso de inconstitucionalidade do Goberno Central e do Grupo Parlamentario Vox. Estamos intentando chegar a acordos co Goberno Central na Comisión Mixta co obxecto de asegurar a constitucionalidade e que disminúan as dúbidas do Goberno Central. Esperemos igualdade de trato para poder chegar a un acordo interpretativo e disminuir a litigiosidade no que se refire a este recurso de inconstitucionalidade. En todo caso, este recurso
e vai continuar, dado que o Grupo Parlamentario de Vox non vai a retirar o recurso, polo menos que non saibamos. Evidentemente, quero dicirles que tampouco fomos advertidos por parte dese grupo parlamentario de que ian a establecer un recurso de inconstitucionalidade contra unha lei do Parlamento galego. Sen dúbida, a pandemia ten marcado as nosas vidas no ano 20, sigue marcando as nosas vidas no mes sétimo do ano 21. O Goberno galego non foi alleo a esta situación, levamos centrada a nosa actividade no último ano e medio dunha forma específica coa pandemia, tanto na resposta sanitaria como na resposta de reactivación económica. Para Galicia tampouco se esquece o agradecemento do pobo galego a todas aquelas persoas que nos coidaron durante estes 15 meses ininterrumpidos. Nos sentimos moi orgullosos dese cuidado e tamén nos sentimos satisfeitos da súa profesionalidade ao longo da pandemia. O pasado ano, recordarán, outorgamos a Medalla de Ouro de Galicia aos profesionais da sanidade galega implicados nos cuidados aos pacientes da COVID-19. Pois ben, hoxe o Consello da Xunta decidiu outorgar a Medalla de Ouro de Galicia 2021 ao personal do dispositivo de vacinación que ven operando na comunidade autónoma. O pasado ano, digo, honramos aqueles que nos cuidaron dende o primeiro instante e entendemos que os profesionais que nos están axudando a sair ao final do túnel a través da vacinación merecen un recoñecemento por a súa laboura profesional, rigurosa, sistemática e certamente salientable desde o punto de vista de éxito logístico e de organización. Queremos que o vindeiro 24 de xullo se recoñeza o dispositivo de vacinación modélico que implementou o Servicio Galego de Saúde e, en definitiva, todos aqueles forzas e corpos de seguridade xunto cos resto de informáticos e persoal de logística que acompaña en todo momento a miles de persoas que están vacinándose de forma diaria desde fai meses. Dende finais do mes de decembro, recordarán que se vacinou por primeira vez a señora Nieves Cabo. As 3 semanas despois se converteu na primeira española inmunizada frente a COVID-19. Levamos unha media de 3.000 vacinas, 3.000 personas diarias e mañá chegaremos aos 3 millóns de vacinas dispensadas. Máis de 1.750.000 galegos teñen pasado xa polos distintos centros de vacinación e teñen sido un exemplo de eficacia e resposta ao personal que os atende. A día de hoxe, Galicia ten, como digo, máis do 70% da población vacinada cunha dose e o 54,1% da población diana completamente inmunizada. Por tanto, a todas as persoas que colaboraron nesta campaña e que siguen na campaña, queremos outorgarlle a Medalla de Ouro da Comunidade Autónoma. Por citar algúns colectivos, por suposto, os equipos especiais de enfermería que dirixen e coordinan todo o proceso. Os equipos de citación, claves nun sistema tan complexo e novidoso. O personal de enfermaría, de xestión e celadores que organizan o sistema nos distintos puntos de vacinación. O personal sanitario implicado na farmacovigilancia e nos posibles efectos adversos. O personal encargado de deseñar os sistemas informáticos e digitais para organizar a campaña de citación masiva, os sistemas de rexistro e a expedición do certificado COVID. Os encargados da logística e do reparto de vacinas, os traballadores de servicios de admisión e de resolución de incidencias, os profesionais de microbioloxía e investigadores, os empregados dos recintos que se usan para puntos de vacinación masiva e os policías e voluntarios que colaboran na organización. A todos eles, o Goberno de Galicia quere poñer de forma solemne o seu agradecemento dunha forma explícita, como digo, na Medalla de Ouro de Galicia 2021. Seguimos con asuntos do Consello centrados na reactivación da pandemia. Imos seguir investindo en formación para disminuir o desemprego na comunidade autónoma. Levamos nos últimos consellos adoptando criterios ao respecto, como, por exemplo, a creación do primeiro campus virtual de España para máis de 1.000 centros e 15.000 alumnos que van a obter formación para o emprego. Recentemente fixemos unha convocatoria de 10 millóns de euros dirixido a 4.000 desempregados.
Hoxe afrontamos unha nova liña e vimos de coñecer que ata 2022 investiremos 48,5 millóns de euros para ofrecer 1.270 cursos a 19.000 persoas maioritariamente desempregadas. Esta oferta ten dúas vertentes. Os cursos que se impartirán en entidades galegas acreditadas, que son a maioría, 1.107 ciclos, 16.600 alumnos, 44 millóns de euros, e os que ofrecemos nos centros de formación para o desemprego dependentes da Xunta de Galicia, que serán 4,1 millón de euros. Nestos, nos que se refiren os centros dependentes da Xunta de Galicia, se incrementan un 15% con respecto á convocatoria do pasado ano e habilitaremos 2.445 prazas, 163 cursos, un 28% máis que a convocatoria do ano pasado, e 74.700 horas de docencia. Estarán activos a través do campo virtual da Xunta, que lles comentaba inicialmente, cun máximo de 15 alumnos por curso, se agrupan en 17 familias profesionais, que son as que máis demanda teñen no mercado laboral. Refírome a Administración e Xestión, especialidades agrarias, electricidade, enerxía, auga, mecánica, hostelería, informática, mantenimento, imaxe persoal, idiomas, competencias claves como matemáticas. En definitiva, imos seguir traballando. De momento as cousas no paro están indo ben. A cuestión é como finalizamos o ano, pero os 6 primeiros meses nos alentan para ter unha disminución do 14% nos últimos 12 meses do paro en Galicia, sendo a comunidade autónoma con maior baixada de paro de España. Seguimos co programa de reactivación. Toca o turno o Renove Electrodomésticos. 20.272 familias cambiaron os seus frigoríficos con cargo a este programa Renove Electrodomésticos Xunta de Galicia 2021. Esta liña de axudas aberta no mes de abril esgotou o crédito en 2 meses. Tiñan dous obxectivos: axudar os fogares a facer fronte á súa factura enerxética grazas aos novos electrodomésticos máis eficientes e con menor consumo, a vez que dinamizamos a actividade comercial favorecendo unha mobilización de liña blanca de 10,5 millóns de euros de facturación e o mantenimento ao redor de 144 postos de traballo equivalentes. Que tipo de electrodomésticos mercaron os galegos con este programa Renove? Pois a metade foron lavadoras, 10.872, 4.468 frigoríficos conxeladores, placas de cociña, 3.848, 881 lavalouzas e 203 conxeladores. Isto, ademais, busca un cambio cultural desde o punto de vista da descarbonización da economía. Isto supón un aforro só nestos 20.000 electrodomésticos, 20.272, de 4.050 megavatios ano, o que equivale a plantar en emisións de CO2 60.000 árbores. Ademais diso, tamén activamos o bono de enerxía PEME e comercio. Os interesados ten un plazo aberto de ata 6 de agosto para presentar. Xa presentaron 640 solicitudes que se autorizan en función da data de presentación. 640 solicitudes xa foron outorgadas por 2,6 millóns de euros, 312 ao sector hosteleiro, 279 a comercio, 24 actividades artísticas, recreativas e mantenimento e 25 de outros servizos. No seu conxunto, o programa Renove Electrodomésticos e Bono de Enerxía PEME e Comercio permiten unha mobilización de 15,5 millóns de euros, un aforro de 7.000 megavatios ano e unha reducción de CO2 equivalente a 105.000 árbores, mantenimento 212 postos de traballo. Beneficiamos máis de 20.000 familias, 700 autónomos e PEMEs. As axudas, recordarán, o mínimo, por exemplo, nunha lavadora eran 100 euros, o máximo 300, e o mínimo nun frigorífico eran 150 euros, o máximo 450. O máximo sempre é para as familias vulnerables. Tamén as familias vulnerables maioritariamente utilizaron este plan Renove, dado que financiamos o 75% do coste do frigorífico. Tanto conseguimos dúas cousas: que as familias vulnerables tamén teñan dereito a liña branca de electrodomésticos e que, ademais, disminúa a súa factura enerxética como consecuencia de que os novos frigoríficos, os novos lavadoras, etc., consuman menos enerxía.
E, por último, dada a impactante subida da luz, 80 euros o megavatio, cifra astronómica, tomamos a decisión de incrementar o bono eléctrico galego. Temos moitas máis familias vulnerables que antes e levamos xa este ano concedidas axudas a 3.814 familias, dado que o prezo da luz neste momento é un prezo tremendamente caro. Ben, seguimos con outros temas. Asunto no eido turístico e forestal para o zona suroriental de Ourense. Aprobamos un plan estratégico entre os 11 concellos, a Diputación de Pontevedra, a Consellería de Medio Rural e a Secretaría Xeral para o Turismo para sinalar cun actuación por un importe de 140.000 euros con convenio coa Fundación Juana de Vega unha proposta de recuperación, dinamización e valorización territorial e área suroriental da provincia de Ourense. É o primeiro proxecto piloto no marco da Lei de Recuperación de Terra Agraria. Trátase de fixar población, de dinamizar turísticamente e tamén de paliar os efectos que tiveron os lumes que de forma constante e continua ameazan esos 11 concellos da provincia de Ourense. Se trata, por tanto, de unha experiencia piloto, a ver como funciona, para ver como podemos disminuir os impactos dos lumes nesa zona da provincia de Ourensán, como podemos chamar a recuperación e a posta en valor da terra agraria e tamén, por suposto, a un desenvolvemento sostible do territorio con actividades turísticas e de outro tipo. Seguimos na páxina de Medio Rural. Estamos resolvendo a convocatoria de axudas destinadas á actividade agrogandeira, que se distribúen en 3 eixos. Apoiamos investimentos en explotacións agrícolas e plans de mellora. Aprobamos a incentivación para a incorporación de mozos á actividade agraria e tamén respaldamos a pequenas explotacións na súa actividade. En total, 1.206 expedientes de axuda por un importe total de 43,2 millóns de euros. Na primeira liña, investimentos en explotacións. Aprobamos 717 solicitudes que importan 30 millóns de euros e a axuda media está en 41.600 euros por explotación. O 60,5% das explotacións son de vacún de leite e o 18% a vacún de carne. Incorporación de mozos. 278 mozos e mozas acaban de incorporarse ao agro e a gandería de Galicia neste ano. A axuda media se sitúa en 37.000 euros. O 35,6% son expedientes ligados ao lácteo e o 20% ao vacún de carne. E resolvemos favorablemente 213 axudas por un importe de 3,2 millóns de euros, axuda media 15.000 euros, para os 68,5% expedientes de vacún de leite e 15 de vacún de... Perdón, 68 de vacún de leite, perdón, e o 15 de vacún de carne. Isto é todo. No balance dos últimos 5 anos, levamos por este programa de axudas ás explotacións e tamén a incorporación de mozos, levamos investidos 253 millóns de euros. E levamos 1.878 plans de mellora de vacún de leite, 741 incorporación de mozos no lácteo e 462 incorporación para axudar a pequenas explotacións no vacún de leite. En definitiva, estamos agora dando luz verde, por tanto, a convocatoria do pasado ano por 43,2 millóns de euros de acordo cos 3 variables que acabo de identificar. Facemos unha cousa parecida no ámbito da acuicultura, 5,6 millóns de euros en axudas, que supoñen unha mobilización de 11 millóns de euros e que financian o 50% do investimento. Aprobamos 92 solicitudes e se dividen, a maioría delas dedicadas a empresas de Mesilón, en total 74, 80%, preto o 70% para o sector bateeiro, con máis de 3,2 millóns dos 4,7 millóns concedidos. E o segundo informe fala, o primeiro é a resolución da convocatoria de axudas do ano 21 para mellorar a produción e eficiencia enerxética e o labor das empresas acuícolas, que, como digo, maioritariamente se foi o sector bateeiro, e o segundo é unha resolución para desenvolvemento tecnolóxico, innovación e competitividade. Hai 6 proxectos financiados, un proxecto de Proameixa Fernández SL,
co obxectivo da produción de larvas de ameixa rubia e xaponesa, 2 proxectos da Anfaco Cecopesca, que versan sobre cultivo de 2 variedades de algas vermellas de importancia comercial en Galicia e 3 proxectos do clúster de acuicultura de Galicia que teñen que ver con vacinas orais que manteñen a súa integridade e efectividade no seu paso polo sistema digestivo de peixes, centrándose no rodavalo e na robaliza, tamén desumento un índice sanitario para determinar o estado infeccioso no cultivo do rodaballo. En definitiva, son proxectos de carácter investigador. Decreto polo que creamos a Comisión da Calidade do Aire en Galicia. O primeiro é dicir que a calidade do aire en Galicia é excepcional e, por tanto, estamos nunha das rexións europeas con mellor calidade do aire desde fai décadas, polo menos dende que hai medicións. Hoxe, poñemos en marcha o decreto que crea esta comisión. É un organismo que se abre como unha plataforma para compartir información e establecer comunicación cos actores responsables, por suposto, administracións, empresas, sector académico, ciudadanía, colectivos veciñais, etc. Terán representación todos os departamentos con competencia en calidade ambiental, tamén concellos galegos e tamén expertos das universidades galegas. Hoxe, a Consellería de Medio Ambiente presentou ao Consello o informe de calidade do aire en Galicia correspondente ao ano 20. Certamente, este ano 20, foi un ano especial como consecuencia da pandemia, polo tanto, con unha disminución de tráfico, de excitación nas zonas metropolitanas e, en xeral, de tráfico nas rúas e nas estradas de Galicia. Isto se evidenciou volvendo a baixar os niveles de dióxido de nitróxeno rexistrados e en Galicia acabamos de constatar un ano máis que estamos dentro das calidades do aire óptimas e que todas as actuacións están coordinadas ao abeiro das estrategias de cambio climático e de economía circular que recollen medidas para velar por a calidade do aire na comunidade autónoma. Dende o ano 2009 ata agora duplicamos as prazas de maiores, de 5.500 a 13.000 prazas de maiores en residencias de terceira idade. Pensamos que isto non é só cuidar os maiores, senón tamén hai que vertebrar o territorio a través deste servizo público. E, por tanto, tamén no rural imos a seguir traballando para que os maiores atendan no seu ámbito territorial no que viñan vivindo, a pesar de que ingresen nunha residencia de terceira idade. Non pode ser un luxo reservado, por tanto, para persoas das cidades. Afrontamos a creación de novos centros en zona rural e financiamos plazas públicas para aqueles concellos menos poboados. Hoxe incrementamos o número de plazas en residencias financiadas pola Xunta de Galicia en 55. 25 prazas para Lobios, 10 para Parada do Sil e 10 para Palas de Rei. Estas 55 plazas se licitan por un período inicial de 2 anos, prorrogables ante un máximo de 5 e entrarán en vigor o 1 de novembro e ten un custo anual de 6 millóns de euros. Por tanto, 6 millóns de euros máis para as políticas de residencias de terceira edad con ingresos de maiores financiados pola Xunta de Galicia. Facemos un balance do traballo desenvolvido pola Rede Pública de Bibliotecas de Galicia, salientando a nosa satisfacción polo que están facendo os profesionais das bibliotecas da Comunidade Autónoma, tanto municipais como provinciais ou autonómicas. Certamente, nunca tivemos unha rede de bibliotecas tan ben conformada, tan ben coordinada e tan ben integrada. Hai unha serie de conclusións deste informe. Son 6. A primeira é o crecemento da propia rede de bibliotecas. Contamos en Galicia con 304 bibliotecas, que son un 10% máis das que tiñamos hai un lustro. E temos unha colección aproximada de 7 millóns de documentos, por suposto, incluídos libros. Desde 2017 incorporamos 21 bibliotecas municipais ou especializadas, como a Diputación de Ourense, a Agrupación Provincial Queixumes dos Pinos, o Colexio Oficial de Médicos de Ourense, a Fundación Eugenio Granel, a Fundación Esponap, etc. Todas as bibliotecas municipais en servizo están integradas dentro da rede. É un exemplo clarísimo de coordinación e da Galicia única. A segunda conclusión son as bibliotecas que avanzan na digitalización e innovación. Isto foi posible a través do programa de xestión único que habilita un só carné de lector e un único catálogo para todas as bibliotecas galegas. En terceiro lugar, salientamos o incremento dos préstamos de libro electrónico. 3.300 usuarios en galego, 14.400 en castelán.
A cesión destes libros incrementou, non obstante, un 209% en galego e un 150% en castelán. A cuarta conclusión é que mellorou a planificación coa creación do primeiro mapa de bibliotecas públicas en 2016, nunha actualización para estreitar a cooperación entre todas as administracións. Temos un mapa de todas as bibliotecas, como interactúan, un único carné de lector que dá acceso a todas elas. E, en quinto termo, reforzamos as axudas municipais a través de liñas para favorecer o servicio de bibliotecas, impulsar a produción editorial, librarías e o tecido cultural. E a un aumento de visitas, que isto é claramente a conclusión máis importante. Nas bibliotecas autonómicas, un 10% máis de visitantes. Do 1,1 millóns de persoas que entraron nas bibliotecas autonómicas, subimos a 1,3 dende o ano 2017 ao ano 2019. E nas bibliotecas municipais se incrementou un 11%. No ano 20 entraron 245.000 persoas nas bibliotecas municipais, o cual acredita que entre as bibliotecas autonómicas e as municipais sobrepasamos claramente 1,5 millón de lectores ou de visitantes ao ano. Nos centros, as bibliotecas son centros de cultura, son centros de aprendizaxe e de encontro que impulsamos con un investimento anual de 7 millóns de euros. Estamos, por tanto, no mellor momento da rede de bibliotecas de Galicia. Imos finalizando. Acordos en materia de infraestructuras hidráulicas. Concello de Coirós, investimento 850.000 euros, 80% Xunta, 20% Concello, plazo de execución da obra 8 meses, trátase de 16 novos tramos de colectores e unha estación de bombeo para sanear unha serie de núcleos do Concello coruñés de Coirós. E de aí imos a Pontevedra. Transferencia de estrada en favor do municipio de Meaño, un treito da antigua estrada provincial que une Meaño con Dena e outro treito no punto Couto ata Embarcadoiro. O Concello e a Diputación asinan un convenio no que se obriga ao municipio a solicitar a titularidade dos trazados e unha vez que non lo solicita, pois transferimos esos trazados que son excedentes de estradas anteriores. E, por último, nos vamos a Miño. Reforma e ampliación do Club Náutico do Concello de Miño. 260.000 euros, a Xunta ao 66%, o Concello o importe restante. Ten por obxecto a demolición de parte do edificio do almacén, a reorganización dos espacios interiores, se proxecta unha nova edificación e imos intentar facer un conxunto unificado nun único edificio deste porto deportivo, desta Club Náutico do Concello coruñés de Miño. Mais nada, ata aquí o Consello da Xunta. Hola, boa tarde. En relación á pandemia, quería preguntarlle por esa medida de peche de praias, xardíns, parques. Hai algúns concellos que din que non van poder facerse cargo, como o caso de Santiago, que din que non van a aplicar esa medida, que vai pasar neses casos. E, por outra banda, non sei se, tendo en conta a evolución da pandemia, se se plantexa a Xunta facer un peche xeralizado do ocio nocturno en lugar destas medidas. E, por outra banda, quería preguntarlle pola polémica en relación ás declaracións do ministro de Consumo sobre a carne, que reiterou hoxe mesmo, se coincide con que hai que facer un cambio de hábitos, se reducir o consumo de carne ou, pola contra, cree que debería rectificar. Grazas. Ben, en relación cos parques, os lugares públicos de esparcimento, praias, etc., eso é unha disposición do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde que está publicado xa no Diario Oficial de Galicia e é unha resolución de obligado cumprimento. Igual que a prohibición de botellóns nas rúas, exactamente igual, por legislación autonómica e por legislación estatal neste caso. Sabemos perfectamente que hai dificultades en unha pandemia para cumprir todas as instruccións para preservar a saúde pública da xente. Pero o que está claro é que non se poden facer botellóns nas rúas antes da pandemia e durante a pandemia. E estou convencido que nas cidades pequenas, que son todas as de Galicia, con os 150, 200, 250.000, 300.000 habitantes, sabemos perfectamente cales son os puntos de botellón. Nunha cidade de 300.000 habitantes pode haber 15 puntos. Nunha cidade de 150.000
Pois pode haber 10 puntos e sabemos perfectamente a que hora se produce. E creo que cun pouco de interese, sabendo que é un esforzo, e tamén co respaldo da Policía Nacional, podemos tentar de blindar a saúde pública dos galegos e das galegas. Mañá imos outra vez a convocar ás policías locais, a Policía Nacional e a Guardia Civil. Creemos que podemos xestionar sin necesidade de pechar de forma generalizada o ocio nocturno en Galicia. Estamos xogando con cousas importantes. En primeiro lugar, coa saúde da xente. En segundo lugar, coas cuarentenas dos mozos. En terceiro lugar, coa nosa imaxe reputacional do turismo. En cuarto lugar, con algo que habíamos conseguido e que creo que non podemos perder, que é que Galicia sexa un dos lugares máis seguros da Unión Europea. Hai, por tanto, intereses sanitarios e intereses económicos importantísimos para os concellos. E pedimos un esforzo especial. No caso do Concello de Santiago, nos consta que sempre que se lle pediu un esforzo foi capaz de conquerilo, tanto en activar, mellor dito, desactivar as festas ilegais nos pisos, como disminuir a práctica totalidade do botellón na cidade de Compostela. Compostela cada día vai a ter máis turistas. Estamos recibindo xa unha media de 500 peregrinos diarios. Sería unha mágoa ter que tomar medidas máis aló no ámbito da hostelería e noutros ámbitos simplemente porque non somos capaces de cumplir a lei. Entendo perfectamente neste momento o que a hostelería nos traslada. Resulta que non somos capaces de que o consumo de alcohol deixe de producirse nas rúas e entonces pechamos o consumo legal que se pode producir nun establecemento hosteleiro. Comprenderán que eso a hostelería é imposible de explicarlle. E, por tanto, teñen toda a razón. As autoridades temos que ser capaces de que aquilo que está prohibido se proíba e aquilo que está permitido non teña por que pagar a incapacidade das administracións públicas para que non se produza o que está prohibido. Creo que merece a pena un esforzo en todas as cidades galegas. Eu podo asegurar que sei perfectamente que os alcaldes teñen dificultades, non lle conto as que temos nós desde o punto de vista sanitario. Dende o principio da pandemia a todavía o de agora. Cada un, evidentemente, está nunha situación de tensión, pero estou convencido que entre todos, maioritariamente, vamos a cumprir. Sobre a última ocurrencia do ministro de Consumo, creo que se debe quedar nesto, nunha ocurrencia. Xa foi desautorizado polos seus propios compañeiros de goberno e hai ministros que, se non consiguen unha ocurrencia, non consiguen un titular. Pero dicir así, dende o Ministerio de Consumo, que sempre foi unha subdirección xeral nun ministerio, que non se debe tomar carne, sin máis consideracións, sin estudos en materia de saúde pública, sin acreditación científica, sin concretar pautas, dosificacións e límites para ese consumo, é simplemente unha ocurrencia que creo que non merece a cabana gandeira de España, e, polo tanto, en Galicia estou convencido que a inmensa maioría dos galegos simplemente vamos a tomar a isto como a última ocurrencia do ministro de Consumo. Presidente, boa tarde. En relación aos novos puntos para facer os novos puntos de cribado para facer probas voluntarias a que facían referencia onte tanto vostede como o conselleiro, quería saber un pouco se me pode dar algún detalle máis, se hai algún, digamos, algún marxe xa temporal para que poda haber estes puntos de probas voluntarias, un pouco en que lugares se van a situar estes puntos de autocovid, se van concentrar máis nas zonas de ocio nocturno, un pouco cal é a visión da Administración e tamén que persoas poderían, digamos, ir de forma voluntaria ou en que franxas de idade a realizar esas probas voluntarias e gratuitas. Grazas. Eu creo que os detalles se facilitan dentro da Consellería de Sanidade. Os lugares, entendo que son os lugares habituais, porque non é ir facer unha proba da COVID
nun lugar de ocio, porque para entrar nun lugar de ocio necesitarase 48 horas a PCR. Por tanto, non teria ningún sentido ir pola noite a facer este tipo de probas nos pubs, porque para entrar nun pub se necesitaría PCR. Quero dicir tamén que isto se refire aos municipios que están en situación media, non os que están en situación de nivel baixo. Neses casos non se necesita PCR. Necesítase en concellos en situación de risco medio, que son, creo que recordar que son 10 neste momento. É certo que hai dúas cidades, Ourense e Pontevedra, que están nesta situación. Os que están en risco alto ou en risco máximo, aí o ocio nocturno está pechado. Por tanto, se aquilata a necesidade de PCR en 10-12 concellos na comunidade autónoma. Especialmente preocupante é o caso de Ourense e Pontevedra polo número de persoas afectadas. Os lugares son os lugares do acto COVID, os normais. Seguro que depois máis detalle o poden facilitar. O que estamos observando cando facemos cribados é que a porcentaxe de afluencia antes era moi alta e agora cada vez é máis baixa. E cando os cribados afectan, por exemplo, en un pub onde vimos que se localizou un positivo, ese positivo nos refire ao pub onde ven, contactamos co pub, pedimos o listado de persoas que estaban aquela noite, chamamos a todas as persoas que estaban aquela noite, a afluencia ao cribado é certamente escasa. E isto, evidentemente, preocúpanos, porque está poñendo en xogo os postos de traballo da xente do ocio nocturno e está ponendo en xogo a saúde de moitísimas persoas que, como algúns non se queren diagnosticar, pois van a ser infectadas por persoas sin diagnosticar e positivas. Sí, boas tardes. Trascendeu o argumentario interno do PP sobre o que se lles recomenda aos cargos que digan para o momento actual da crise sanitaria da xestión do goberno, na que se pide que falen de ineptitude do goberno central. Recibiu vostede ese argumentario e, en tal caso, está de acordo co seu contido? Grazas. A resposta é que non recibín o argumentario, polo tanto, non coñezo ese argumentario. Se estou de acordo ou non con unha cousa que non coñezo, comprenderá que tampouco ten moito interese. Pero, insisto, ese argumentario eu non o coñezo, nin o recibín. Presidente, o xornal ABC publica unha información segundo que o Goberno Central estaría negociando coa patronal catalá o incentivos fiscais para o regreso a Barcelona das empresas que abandonaron Cataluña por mor do procés. Que lle parece? Para vostede, a fuga de empresas de Cataluña en gran parte se debe á acción irresponsable do goberno independentista que tivo Cataluña fai unhos anos, e que convocou un referéndum ilegal, fixo unha declaración de independencia ilegal, etc. etc. Lamentablemente, as forzas que compoñen o goberno se manteñen actualmente. E, lamentablemente, esas forzas son socios estables do goberno socialista e populista que temos en Madrid. Por tanto, o problema continúa. Non vexo rectificación ao respecto. Alegraríame, por suposto, que as empresas que saliron de Cataluña volvan a Cataluña. E para iso se necesita, en primeiro lugar, seguridade xurídica, estabilidade institucional, bilingüismo cordial e repoñer a legalidade. E con isto, pois as empresas que se foron, maioritariamente que trasladaron o seu domicilio social, volverán a Cataluña. Non creo que sexa moi razonable incentivar a irresponsabilidade dos gobernos autonómicos. O contrario, o que hai que incentivar é a responsabilidade dos gobernos autonómicos. Hai que incentivar a ubicación de empresas en zonas despobladas, no ámbito rural, en zonas moi diseminadas, en zonas con índices de pobreza moi intensos, é aí onde hai que incentivar a ubicación das empresas. Non creo que co diñeiro do resto dos españois teñamos que incentivar a irresponsabilidade dun goberno autonómico a costa do resto dos españois que con nosos impostos financiemos esa propia irresponsabilidade. Non é necesario incentivar nada cando as cousas funcionan con normalidade.
se unha entidade financeira decide poñer o seu domicilio social en Valencia, vostede cree que automáticamente volvería a poñelo en Cataluña se observa estabilidade, seguridade e legalidade? Seguro que sí, porque realmente o que se foi foron os domicilios sociais, os domicilios fiscais, non se foron as sedes centrais e os directivos. Por tanto, eu estou convencido que non debemos de pagar o resto dos españois a responsabilidade dos gobernos autonómicos. Estou convencido que iso é o que pensa a maioría dos españois, incluído moitos socialistas que non están dispostos a pagar dos seus petos irresponsabilidades gubernamentais autonómicas por moito que sexan socios do goberno actual. Sí, bons días. Quería preguntar en relación a as limitacións que están poñendo a propia Xunta e outros gobernos autonómicos. Algúns van máis alá e incluso están falando de volver aos toques de queda ou limitacións horarias nocturnas. Quería saber se a Xunta baralla esta posibilidade de volver o mellor a un toque de queda para evitar repuntes de contaxios. E, sobre todo, tamén quería preguntar en relación a estes repuntes, casos como están acontecendo en Ourense, ou, é dicir, pelexas nocturnas en Ourense, en Vigo, de Coruña, que rematou en morte, se non cree que está relacionado precisamente con isto, con que a xente, polas noites desfasa bastante, non? E despois, en relación ao crime da Coruña, quería preguntar, todos os partidos, agás PP e Vox, relacionan de algún xeito acontecido con feito de homofobia, non? As propias compañeiras da vítima aseguran que lle chamaron maricón mentre estaba sendo mallado. Non cree que en todo caso mallaron a persona pola súa condición sexual condenable? Graciñas. Vamos a ver, en relación coas distintas propostas que fan outras comunidades autónomas, estou convencido que os colegas de Saúde Pública do resto de comunidades autónomas fan propostas en relación á súa situación de infección por 100.000 habitantes, a 7, 14, hospitalización UCI, porcentaxe de positividade de PCR, etc. Non creo que non haxa ninguén que quera sobreactuar e poñer limitacións cando non son imprescindibles. O Comité Clínico do Servicio de Saúde é soberano para propoñer aquelas limitacións nos momentos oportunos. Levamos 15 meses deste xeito e dicir o 100% do tempo e vamos a continuar. Non coñezo ningún órgano mellor que o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde para informar e asesorar os galegos. Por tanto, imos a continuar e respetar, por suposto, se hai medidas drásticas noutros lugares, máis generalizadas noutros lugares, pois supoño que se temos os 490 de índice como ten Cataluña, pois estaremos nunha situación moitísimo peor que se temos 100 e pouco como ten Galicia. Se temos unha porcentaxe de cama UCI ocupada do 14%, estaríamos 14 veces peor que se temos o 1% de cama ocupada de UCI como ten Galicia, sendo a comunidade autónoma con menor ocupación. Se isto se incrementa, se exponencialmente suben os contagios ao ritmo dos últimos días, se as UCIs empezan a incrementarse, a hospitalización empeza a incrementarse, evidentemente, pois seguiremos tomando medidas. Os protocolos se están interpretando de forma correcta e proporcional. O protocolo que activamos mide, como dixemos sempre, non só un indicador, que sería o fácil. Para iso, con unha folla de cálculo, xa tiñamos resolto o tema. Pero mide moitísimos indicadores. Ocupación de UCI e ocupación hospitalaria. Está prácticamente igual que cando abrimos as restriccións que tiñamos anteriormente. Por tanto, tranquilidade desde ese punto de vista. Porcentaxe de positivos. Empeza a intranquilidade, porque estábamos no 2% e agora estamos no 4%. E porcentaxe de número de contagiados diariamente empeza a tranquilidade, porque estábamos por debaixo do 100 e agora estamos por riba de 300. E este mix é o que nos fixo plantexar as propostas que acabo de referir. Non podemos realizar botellóns na rúa, evidentemente. Eso é unha fonte de contagios confirmada. Para iso temos que evitar que se poda manterse na rúa.
A proposta de toque de queda a partir das 12 da noite para que nadie baixe á rúa é unha proposta moi drástica, por lo menos na situación epidemiolóxica que ten Galicia. Pero se unha comunidade autónoma entende que non pode controlar esos movimentos ciudadanos, que non pode controlar os espazos públicos, nin pode controlar as playas, e os botellóns son masivos, continuados, etc., pois, evidentemente, sempre pode plantexar isto. A cuestión é que ten que motivalo para que judicialmente teña unha autorización, porque, por lei, neste momento, co vacío legal que temos, sería, sin autorización judicial, moi discutible. Pero, insisto, nós estamos traballando co rigor que creo que corresponde neste caso e o vamos a seguir facendo. En relación co asesinato a este rapaz de 24 anos a Samuel na Coruña, creo que xa nos pronunciamos de forma constante e continua, non? Asesinar a alguén sempre é un acto miserable. Asesinar a unha persona entre varios cunha paliza con resultado de morte é de unha cobardía difícil de superar. Os políticos non somos xuíces, nin somos garda civís, nin somos policías. E cando un político utiliza un asesinato para facer política, sobrepasa todas as rayas admitidas. Acabamos de coñecer, según vostedes informan, que as persoas detidas ou as persoas que prestaron declaración policial acreditan non coñecer a víctima. Se pode, en consecuencia, sacar unha extrapolación directa, inmediata e relacionada entre a causa disparatada e o efecto. Mire, nós estamos acostumbrados a casi todo. Agora, que algún grupo parlamentario en Galicia faga política cun asasinato é algo que xa forma parte da súa biografía, tanto política como individual das persoas que fan este tipo de manifestacións. Temos condenado con rotundidade calquer acto de violencia na comunidade autónoma. Condenamos con igual rotundidade calquer tipo de homofobia. E é lamentable que haxa políticos facendo política cun asasinato. Esperemos a ver o que nos dice a policía e a investigación. A Xunta de Galicia non ten ningunha notificación policial do móvil da causa directa ou indirecta. Cando teñamos, por suposto que a vamos a referir. Pero hai algúns partidos que, efectivamente, en función de quen sexa o autor ou a víctima, condenan con maior ou menor intensidade os asasinatos. Nós non. Non miramos quen é o autor ou a víctima. A nosa condena é igual de rotunda, sexa quen sexa a persona asasinada. Por conseguinte, non lle oculto a miña absoluta sorpresa por este tipo de comportamentos de algunhas deputadas e algún deputado no Parlamento Autonómico. É lamentable. Moi ben, se hai unha cuestión máis, quedamos a disposición dentro do Gabinete de Comunicación. Moitísimas grazas.